Boiro celebrará este mércores tamén un pleno extraordinario no que se aprobarán as obras a incluir no Plan de Obras e Servizos, no que ao municipio lle corresponden este ano máis de 691.000 euros. Na súa maioría trátase de actuacións en materia de seguridade viaria e servizos en distintos núcleos do rural, como é o caso da renovación do pavimento e mellora da seguridade viaria na estrada de subida a Espiñeira, por un importe de 147.000 euros. Tamén se levará a cabo a mellora de servizos e pavimentos na Rúa 52, entre a estrada provincial de P1107 e o Esteiro, en Cabo de Cruz, por un valor duns 148.000 euros. Ou a pavimentación en varios núcleos rurais, como é o caso do de Boiro de Arriba, Armada, Cubeliños, Pazos de Coroño e o Saltiño. Obras todas elas por un importe de 153.000 euros. Ademais destas actuacións, o Concello destinará uns 242.000 euros da axuda provincial a financiar gastos correntes e uns 3.200 para a reducción da débeda.